galegos ou galegas perderon a vida desde que se iniciou a pandemia. Claramente mellor que a media de España. Na UCI ocupamos o pico máximo da onda. Son 153 xa as persoas hospitalizadas, camas fronte ao dobre en España, 5,6, con seguimento e vigilancia no ámbito con menor taxa de positividade. Estamos ao 9,4% fronte ao 15%, de forma notable e intensa nas últimas semanas. Os grupos máis afectados son os de 12 a 19 anos e os de 19 o 80% dos contagios hai moitas persoas de menos de 40, exponencial o número de casos que se circunscriben novos, e esos países e esos novos están incrementando. Tal como apuntábamos antes, que a máis afectadas é a próximas, o contagio das persoas vacinadas. Triplicamos o número de persoas hospitalizadas en plan do comité clínico, de acordo coas súas fórmulas e coa súa... Por tanto, este é o problema para non pensar que... O comité clínico ten decidido establecer un control de acceso que garanta unha restauración e hostalería seguras. Deste xeito, exixirase para acceder ao interior dos locais da hostelería nos concellos en nivel máximo e alto algún de estos tres documentos sanitarios. Ou ben acreditar certificado de vacinación completa, ou ben unha proba negativa nas últimas 72 horas, ou ben acreditar ter pasado a infección. Os menores de 12 anos quedarán exentos de acreditar calquer tipo de estes documentos e con este requerimento o que buscamos é a máxima seguridade o tempo de evitar o peche de bares, restaurantes e cafeterías, aínda que o Concello este no nivel máximo de restriccións ou no nivel alto. Búscase incrementar a participación, ademais, nos cribados dos menores de 40 anos, xa que, como indicaba antes, a día de hoxe só están acudindo 4 de cada 10 menores de 40 anos aos cribados. Pois ben, a todo agora, os establecementos en nivel máximo de restricción recordarán que se pechaba tanto o interior como as terrazas. E os niveles altos pechábase o interior e deixábase unha porcentaxe de terraza. Agora non imos pechar ningún. O que imos é pedir documentos acreditativos para asegurar que nos interiores de esos locales hai seguridade para as persoas que acuden a esos restaurantes, a esos bares, a esas cafeterías e tamén para o propio persoal dos restaurantes, bares e cafeterías. Como quedan os aforos con este novo modelo? No nivel máximo, o aforo será do 30% en interior e o 50% en exterior e haberá que acreditar a vacina ou o PCR ou o test de antíxenos ou ter pasada a enfermedade para acceder ao interior de esos locales que estén en concellos de nivel máximo. No nivel alto, igualmente pediremos un documento sanitario e o aforo quedará o 50% no interior e o 50% no exterior para persoas non vacinadas. Por tanto, exiximos no interior dos niveles máximos e no nivel alto, no interior dos establecementos, exiximos ou ben vacina, acreditación de vacina pauta completa, ou ben PCR nas últimas 72 horas ou test de antíxenos, ou ben acreditar ter pasada a enfermedade para ocupar o interior dos locales. Non así as terrazas, onde non será imprescindible acreditar un documento sanitario como os que acabo de referir. Non será necesario ningún documento sanitario, polo menos de momento, en nivel medio, onde o aforo será do 50% en interior e o 50% en exterior, e tampouco no nivel medio baixo, no que aforo será o 50% en interior e o 100% en terrazas. Isto é como queda, en definitiva, a hostalería, de acordo cos criterios de seguridade e cos criterios sanitarios. Si o 90% da población, 94% da población maior de 40 anos está xa con dúas doses e, por tanto, con certificado de vacinación, toda esta población non terá ningún
problema para ser usuario no interior de calquer local con independencia do nivel máximo en que se atope ese concello. As persoas que non poden acreditar esa vacinación, pois terán a capacidade de acudir ás terrazas ao exterior dos establecementos. En canto ao ocio nocturno, como xa estaba previsto, permanecen pechados nos niveis máximo e nos niveis altos, podendo ocupar o 50% de aforo no interior, nos niveles medios e medio baixo, e quedando o 75% en terraza no nivel medio e o 100% no nivel baixo, sempre acreditando proba negativa nas últimas 72 horas ou estar vacinado. Por tanto, no ocio nocturno proseguimos conforme as pautas que viñamos aplicando en anteriores semanas. Ademais, como xa coñecen, os locais será obrigatoria a instalación dun medidor de CO2, deberán de manter o requisito de contar con un rexistro de clientes e seguirá sendo obligatorio o uso de máscaras e a distancia de seguridade. E o peche se mantén a 1 da mañá para a hostelería e ás 3 da mañá para os locales de ocio nocturno en aqueles concellos onde estea permitido o ocio nocturno. A terceira decisión refírese a reunións. Recordarán que no comité anterior considerábamos recomendación as reunións limitadas. Neste caso, vendo a incidencia de novos casos, xa solicitamos ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia autorización para exixir o control nas reunións. Pasa a ser obligatorio a partir de agora, de tal xeito que quedarán prohibidas as reunións de persoas non convivintes de máis de 6 persoas no interior e de máis de 10 persoas no exterior ou de 2 grupos de convivencia. Queremos evitar, por tanto, as reunións multitudinarias sen garantías que están tras un gran número de contaxios. Non podemos seguir vendo as imaxes dos botellóns, evidentemente, e de dúcias de persoas xuntas en control. A cuarta decisión se refire a reunións de non convivintes. Estarán prohibidas entre a 1 da madrugada e as 6 da mañá en concellos de nivel máximo e entre as 3 da madrugada e as 6 da mañá para os niveis medio e medio baixo, é dicir, para aqueles concellos onde aínda se sigue permitindo o ocio nocturno, dado que o nivel é un nivel medio ou un nivel medio baixo. Para o resto, nivel alto ou nivel máximo de restriccións, non pode haber nas rúas persoas non convivintes entre a 1 da madrugada e as 6 da mañá en ningún concello que estea nesta situación. En todo caso, e como xa coñecen, as medidas que limitan dereitos fundamentais deben ser trasladadas para a súa ratificación ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, polo que haberá que esperar a coñecer o seu posicionamento para a entrada en vigor exacta. Si entrarán en vigor, o resto das medidas, refírome ás medidas de aforos nos establecementos de hostelería, e esas entrarán en vigor o próximo sábado, é dicir, a noite do 24 de xullo. A evolución do virus está a ser mala e é preciso tomar novas medidas que afectan sobre todo a aqueles que teñen máis risco de contaxiar e de contaxiarse, que son as persoas menores de 40 anos. Sei que non son actuacións sinxelas nin agradables e quero pedirlles disculpas por anticipado ás persoas ás que non podemos vacinar. É unha discriminación imposible de xustificar. Por que hai persoas que teñen doble dose e por que hai persoas que só teñen unha dose e moitas que nin sequera teñen unha dose, é dicir, están sin ningunha vacina. Lamentablemente, temos que ser sinceros, non temos vacinas e, en consecuencia, ninguén pode dar o que non ten. Se tivéramos vacinas, estaríamos en unha situación absolutamente distinta. Se tivéramos vacinas no Servicio Galego de Saúde, en menos de 2 semanas vacinaríamos a todos. E antes de rematar agosto, todos os galegos terían 2 doses e, polo tanto, alcanzarían a inmunidade. Se tivéramos vacinas, estaríamos nunha situación absolutamente distinta. Pero, lamentablemente,
Iso é unha situación hipotética, porque a situación real é a ausencia de medicamento. Isto non é así, insisto, debemos de actuar ali onde sabemos que se producen os contaxios e onde se producen as maiores interaccións sociais. Non podemos nin queremos castigar de novo co peche automático a un sector como a da hostelería que leva sufrindo durante estes último ano e medio e por iso, incluso en concellos que con protocolos anteriores estarían pechados na súa totalidade interior e exterior e en concellos que con protocolos pasados estarían pechados o interior, imos a facilitar a apertura do interior e do exterior, eso sí, exixindo vacinación, certificado de vacinación ou PCR nas últimas 72 ou acreditar haber pasado xa a enfermedade. E algo semellante ao que están a facer varios países no noso entorno, especialmente Francia, tamén Portugal, outros países están avanzando pedindo certificados de vacinación para poder utilizar a hostelería en interiores, nos parece que a fórmula máis axeitada para intentar capear esta situación de número de contaxios exponencial diariamente. A maiores tamén poñemos énfase en limitar as reunións de non convivintes. Non máis de 6 persoas no interior, non máis de 10 persoas no exterior, salvo que estemos falando de 2 unidades familiares, que no caso de 2 unidades familiares completas podería exceder de 6 no interior ou de 10 no exterior. E tamén limitamos de noite estas reunións. A partir da 1 da madrugada, só convivintes na rúa, e a partir das 3, só convivintes tamén na rúa, e entre 1 e 3 varía en función dos concellos coa taxa de maior positividade. Insisto, non son medidas agradables, pero imos tomando medidas en función da situación epidemiolóxica e en situación da evolución da vacina. Se non tiveramos vacinados o 95% da población maior de 40 anos, non poderíamos abrir interiores en Vigo, nin en Pontevedra, nin en Ourense, nin no conxunto de concellos que están en niveles de máxima restricción ou niveles altos. Por primeira vez, a pesar de estar en nivel de máxima restricción ou nivel alto, sí imos abrir interiores na hostelería, eso sí, exixindo, lóxicamente, unha hostelería segura e, por tanto, unha acreditación da vacina, insisto, PCR ou antíxeno nas últimas 72 horas ou haber superado a enfermedade. Agardamos a comprensión, en primer lugar, dos responsables da hostelería, os que sempre lle pedimos máis. En segundo lugar, por suposto, a todos os galegos, e dunha forma especialísima, os galegos e as galegas de menos de 40 anos, e dunha forma todavía máis especial os galegos e as galegas de menos de 29 anos, que aínda non temos ningunha persona vacinada, aínda que nos próximos días, próxima semana, empezaremos a vacinar cunha dose as persoas de 29 a 20 anos. Esta é a situación na que vivimos e esta é a situación que lamentablemente temos que xestionar, pero un non elixe a situación que lle toca xestionar. Un ten que xestionar a realidade. E a nós parécenos que as medidas que acabamos de propoñer son as medidas máis axustadas para mellorar a realidade e, entre todos, disminuir o número de novos contaxios diarios.